Hola, son Alberto e volvemos un día máis que a sección Non se estresa. Despois de moito pensar en temas para falar, decidimos que hoxe xa era o día de falar da celulitis. E pensaredes, de celulitis? Sí, de celulitis. O ideal de belleza da muller que hai actualmente nesta sociedade impón unha muller perfecta, 90-60-90, sen estrías nin celulitis. Pero, sabedes que é celulitis? É a acumulación de tecido graso de maneira concentrada debido á retención de líquidos. E agora é cando vos quedades con esta cara. Que fas falando de celulitis? Non, non vos preocupedes, non vos asustamos, nin vendemos cremas reductoras de la celulitis, nin estamos facendo un tutorial sobre como mejorar tu cuerpo en 10 días, nin salimos en el videoclip de musla na muslona, non, non. Simplemente pretendemos desmitificar certas cosas que se dicen sobre a celulitis. Para empezar, que saibades que non sempre está relacionada co sobrepeso, senón sería imposible que o 85% das mulleres españolas a tuveran. E ademais, as mulleres delgadas e deportistas tamén a teñen. Entón, mulleres sí, homens non, por que credes que pode pasar? Bueno, digo polo, soy así de magete e tal. É por certas diferencias biolóxicas que hai entre mulleres e homens. Cales son esas diferencias? As mulleres tenden a acumular moita máis cantidade de graxa en cámaras verticais, como se ve nesta imaxe. E os homens tenden a acumular pouquinha graxa, pero de forma diagonal ou transversal, como podedes ver aquí. E por último, para que vexades que non solo as personas con sobrepeso teñen celulitis, vamos a falarvos dos tres tipos de celulitis que hai. O primeiro tipo de celulitis é a celulitis dura, que é a que se dá en personas fibrosas e de tez firme, como os deportistas, o que vos decíamos antes. As personas deportistas tamén poden ter celulitis. Esta suele iniciarse na adolescencia, aproximadamente. O segundo tipo de celulitis é a celulitis flácida, que é a que se dá mayoritariamente en personas sedentarias ou naquelas persoas que tuveron cambios bruscos de peso. E por último, esta é a edemosa, que é a máis grave e dolorosa. É aquela na que se produce hinchazón, estrías e dor nesa zona. En conclusión, mulleres do mundo, como ter celulitis ou non, non depende de vos, deberíades pasar dos cánones de belleza e disfrutar do vosso corpo tal e como é. Queredevos. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se tedes alguna pregunta, deixade nos comentarios. Se vos gustou o vídeo, dadelle a like e suscribidevos.